Bueno, estar aquí hoxe é toda unha declaración de intencións. Si, é vir con un pouco de ganas de guerra. Pero, bueno, tamén a nosa guerra tuvo certos resultados. Luis López Bueno, que tal? Pois moi ben, encantado. Como foron estes 3 anos que levamos de legislatura? Bueno, eu creo que foron 3 anos movidos, non? Desde o punto de vista do Concello, cambiamos de alcalde e, ademais, proxectos que iban sair adiante, pois, finalmente non saíron. Por exemplo, a recuperación do Centro de Saúde Antigo, que era unha promesa electoral tanto do Partido Socialista como do Partido Popular, non vai a sair adiante. Os fondos europeos deixan esquecidas actuacións moi importantes, sobre todo a extensión de fibra óptica no rural e, en definitiva, vivimos máis da política da foto que da política de verdade, da de facer cousas. Levábamos 3 anos de legislatura e iso significa que xa queda menos dun ano para as seguintes municipais. Repetirás como candidato? Bueno, no Partido Socialista xa sabes que decidimos os candidatos e as candidatas con un sistema de primarias. Eu o que podo dicir hoxe é que se cumplen os prazos que se nos anunciaron de forma un pouco máis informal, vamos dicir desta maneira, o calendario vais a aprobar próximamente para ese proceso de primarias, e se respetan, como digo, os prazos que nos foron avanzando, pois no mes de setembro o Partido Socialista da Estrada terá primarias. Terás intención de repetir? É unha decisión que non está tomada. Eu o que podo garantir, como secretario xeral da agrupación, é que o Partido Socialista da Estrada está en disposición de facer un proxecto competitivo para recuperar a alcaldía en 2027. Eu creo que non é unha cuestión tanto de persoas como do proxecto do Partido Socialista que vimos defendendo estes últimos anos e que seguiremos defendendo no futuro. E, como digo, eu vexo moitos perfis dentro da agrupación válidos para defender unha candidatura. Eu non teño, xa digo, a decisión aínda tomada, é unha cuestión que vou tomar no meu tempo para poder decidir desde o plano persoal, pero, bueno, podo garantizar que vamos a ser sensatos e que faremos un proxecto. Entón, aínda non podemos garantir se teremos un duelo entre os compañeiros de clase. Pode ser que o teñamos e pode ser que non. Compañeiros de clase non temos. Pero de curso... Compartimos estudos nos mesmos. Non sei se tendes ou se vos preocupa algo que todos os casos de corrupción ou presuntos casos de corrupción que estamos vendo a nivel nacional vos poidan afectar a nivel de resultados. A ver, eu creo que a tónica xeral sí que afecta nas eleccións municipais. É certo que, ao mellor menos, que en outro tipo de comicios, pero, bueno, sí que é un elemento que, obviamente, vai a xogar. Eu tamén teño que dicir que hai moito sensacionalismo últimamente sobre os casos de corrupción, non? E Zapatero facía, desfacía, o irmán de Pedro Sánchez. Bueno, eu creo que é cuestión da xustiza e, como sempre en isto, pues, o tempo dará e quitará razóns. A preocupación aumentaría se houvese un superdomingo electoral, que é unha das posibilidades das que se fala, que haxa. Sí, eu creo que agora mesmo están en riba da mesa todas as posibilidades. Eu non teño claro, se é unha cuestión que pode beneficiar ou pode perxudicar. En calquera caso, a ver, nós temos que xogar cos elementos que podemos controlar. Os elementos que podemos controlar é facer ben o noso papel de oposición no Concello da Estrada e presentar dentro dun ano un proxecto que poida competir, como digo, por recuperar a alcaldía da Estrada, que eu creo que está ao alcance da nosa man. Por menos os números din que hai voto de esquerdas que é posible que mova a alcaldía do Concello da Estrada. Tedes esperanzas en conseguilo? Sí, como te digo, os números están aí para comprobalos, hai votantes de esquerdas suficiente para alterar as maiorías e para darlle volta á situación actual. Parece que está moi lonxe, pero ao final non falamos dun número tan elevado de votos para ter un goberno progresista no Concello da Estrada e que faga as cousas do mundo. De feito, en 2 das 4 legislaturas que levamos co PP, a esquerda tivo máis votos que o propio PP. Sería posible aglutinar todo o voto de esquerda nunha única candidatura? Eu vexo difícil porque no aspecto da esquerda vamos a estar 2, seguro, que é o Bloque Nacionalista Galego e nós, por tanto, a candidatura única é prácticamente a vexo imposible. Ao final, eles defenden o seu proxecto político, nós temos un proxecto político distinto do deles, e logo no mapa da esquerda, cando menos vai haber 2 formacións, veremos se 3. Parece que agora igual hai pluralidade na dereita.
con fin, non? Que se quere presentar aquí tamén na Estrada, non sei como avanzado está eso, pero, bueno, en calquera caso, pode haber pluralidade na dereita igualar, non? A competición. Falabas do traballo que fixestes como oposición, fíxose ben ese traballo? Eu penso que sí, do punto de vista do Partido Socialista, eu penso que sí. Obviamente, pues, nunca se fai o traballo a gusto de todos, non? Ao final, hai xente que nos pide que demos máis caña, hai xente que nos pide que sexamos máis propositivos. Ao final, eu creo que nós debemos facer unha oposición responsable na Estrada, que sexa útil para os veciños e veciñas e que, bueno, ao final, traia propostas, non? Que intenten mellorar a vida dos veciños e veciñas que estamos aquí. Moitas delas non contan co apoio do Partido Popular e aquí hai pouco menos de unha semana o Partido Popular ven de votar en contra, non? De mellorar o servicio de recollido de lixo, por poñer un exemplo fundamental e recente que cuidamos entender. Eu creo que nós debemos facer ese tipo de oposición centrada nos temas que, como digo, controlamos, sino que nas propostas que podemos facer para o Concello da Estrada. Eu creo que se fixo realmente ben. O que non se nos pode discutir é o esforzo, a seriedade e a credibilidade, non? A hora de propoñer cousas. Eu non son Jacome, eu non son un político distinto, ao mellor son menos simpático, ao mellor saco menos fotos, ao mellor, bueno, por non sonrío tanto pola calle. Pode ser, pero que non quero que se me discuta é que cando se di algo, se algo sexa verdade. Eu non me imagino como López Campos, por exemplo, prometendo a autovía en 2013, en 2014, en 2015, en 2016, sabendo perfectamente que non se ia a facer. Eu creo que ao Partido Socialista da Estrada esas armas non nos valen, o que nos vale é, bueno, a forza das túas ideas e a credibilidade que dá o acertar cando se fala. Aquí gusta a autocrítica, e se hai un ano nun especial polo primeiro ano de Louzao como alcalde preguntaba que fixo ben e que fixo mal o alcalde, esta vez toca a ti. Que é o que se fixo mal ou que se podía ter feito mellor? Para nós? Sí. Bueno, eu creo que nós non fallamos nas posicións políticas, pero si ao mellor en algún momento na forma de trasladalas. Eu creo que durante este mandato, especialmente nos primeiros meses ou no primeiro ano, sí que, bueno, fomos unha posición moi agresiva, ao mellor nas formas. Eu creo que eso non responde á realidade do que nos piden os veciños e veciñas da Estrada. Creo que fomos capaces de corrixilo e, bueno, desde o punto de vista de comunicación, creo que, sen ser unha comunicación perfecta, todo é mellorable, así que, bueno, corriximos certas derivas que ao mellor non conducían a nada máis que a crispación e, dende logo, eran pouco propósito. E que foi iso que sí que fixestes ben? Eu creo que fixemos ben foi ser unha posición responsable e propositiva con proxectos, non? Con ideas, con mocións e sempre dándolle o soporte dos argumentos e do poderse facer, non? Nós non propuxemos facer, por poñer un exemplo, a mellor na miña parroquia, non propuxemos facer unha estación de tren en San Miguel de Castro. Eso é irrealizable, eso non se pode facer. Nós o que propuñemos son, como digo, propostas recoñecibles, como a do Polígono Industrial de Toedo, falar con Zona Franca de Vigo para ter 1 millón de metros cadrados de solo industrial disponible, que aquí veñen empresas, que as que temos medren aquí, que xeren emprego, que haxa familias ou máis familias na Estrada, frenar a crise demográfica, propostas en serie de investimentos, extensión de fibra óptica nas parroquias, mellora, bueno, pues de outro tipo de cuestión, desbroces e cousas máis pequenas nas parroquias, mellora da recollida de lixo, que se poden facer perfectamente, non? Por lo tanto, eu creo que temos unhas propostas bastante recoñecibles, unhas ideas forza que responden ao que debe ser o futuro da Estrada e creo que neso acertamos xa no mandato anterior e seguimos acertando este. Pois moitas grazas. A ti.